Era unha vez o home. Nace a Terra. Hai case 5.000 millóns de anos. A Terra. Fixeron falta máis de 1.000 millóns de anos, máis de 10 millóns de séculos para que se formase a primeira célula, a fonte de toda a vida. Os flaxelos. As volvox, as primeiras plantas acuáticas multicelulares. Co período cámbrico apareceron formas de vida novas. Medusas, trilobites... e os ostracodermos, os primeiros peixes. Pasaron máis de 4.000 millóns de anos, 40 millóns de séculos, antes de que aparecese en terra firme o primeiro anfibio, o ictiostega. Nos milenios que viñeron despois, as especies foron evolucionando a través da selección natural. En canto saíron da auga, os réptiles empezaron a colonizar o mundo. Os tecodontes.
E os arqueópteres, as primeiras aves primitivas que acababan de alzar o voo. Segundo a teoría de Wegener, a Terra que ata ese momento fora unha masa sólida dividiuse e formáronse os continentes. O período secundario viu o triunfo dos dinosaurios, dos que descenden tanto os crocodilos como as aves. Parece que a natureza foi probando con experimentos distintos. O modelo acoirazado do Stegosaurus, que medía 8 metros e pesaba 6 toneladas. Mágoa que un aspecto físico tan impresionante estivese gobernado por un cerebro do tamaño dunha fava que estaba dentro dunha cabeza minúscula. O temible xénero Allosaurus. A vida é dura cos miñas xoias. O seguinte modelo é o Brontosauro, 20 metros de longo. Tamén tiña a cabeza pequena e un cerebro do tamaño dunha mazá para 20 toneladas de corpo. No alto da categoría dos pesos pesados. máis impoñente era o Diplodoco. Os seus 30 metros era o máis alto de todos. Era máis aerodinámico, tiña un rabo que parecía un látego e o pescozo dun cisne. E velaquí o campión, a besta máis grande que chegou a andar pola superficie da Terra. O Brachiosauro, 24 metros de longo e 12 de alto. En relación ao tamaño do corpo eran os que tiñan o cerebro máis pequeno. Isto non impediu que estes lagartos con brazos chegasen á marca das 50 toneladas. E aquí o lendario Elasmosauro, lixeiro pero que non desmerecía cos seus 18 metros. Podería ser o monstro do lago Ness. E o dragón fabuloso, o Pteranodonte, o réptil voador máis grande de todos con unha envergadura de 8 metros. Cariñoso non era que digamos. E as serpes marinas, por exemplo, o Tilosauro. Non, cariño pouco. O modelo Parrulo, o Anatosauro. Aínda que eran menos aventureiros, a estes herbívoros non lles importaba cambiar de dieta de vez en cando. Pero, coidado, os Triceratops non lles gustaban os que se interesaban polas súas crías. O terror con patas, un monstro auténtico, o máis feroz de todos estes xigantes, o rei, o Tiranossauro, 15 metros por 6, 8 toneladas, mandíbulas con 2 filas de dentes afiados como a coitelas. Non, desde logo que a vida non era doada. Despois de reinar como reis supremos durante máis de 100 millóns de anos, os dinosauros deixaron paso aos mamíferos pequenos. A diferenza dos mastodontes, estes roedores podíanse adaptar ás condicións climáticas e aos cataclismos. O vello mundo do período secundario foi esvaecendo e dos seus restos xurdiu un mundo novo. Tiñan o tamaño dun esquío. Estes comedores de insectos que vivían en árbores poden ser os antepasados dos primates dos que descenderían monos, antropoides e homínidos. Aínda así, non é doado dar con probas desta relación. Este é o Plesiadapis, un roedor. O Smilodectes tiña un cranio e uns ollos máis grandes. O Egyptopithecus tiña un cranio máis grande aínda que a cara máis plana. O Pliopithecus xa era un mono antropomórfico. O Procónsul. Iso significa vai por comida. Como? Que non hai nada?
Parece que a supremacía masculina xa se cuestionaba daquela. A un dos membros do grupo cústalle seguir o ritmo. Aí entra a selección natural. É obvio que di: este é o meu territorio. Marchade antes de que me estoupe o xenio. Cando escaseou a comida, tiveron que saír do bosque por primeira vez e ir a campo aberto. Desde o alto vese mellor. Segundo se foi poñendo en pé a pelve do procónsul, foise facendo máis forte para termarlle do tronco, dos brazos e da cabeza. As pernas fóronse facendo máis longas. Cos anos, os grandes monos antropomórficos evolucionaron. O Keniapithecus, 1,20 m. O Ramapithecus, 1,30 m. O Australopithecus africanus, 1,5 m. Australopithecus robustus. Evolucionaron e fixéronse máis áxiles. Eran máis altos por andar erguidos. A súa capacidade cerebral pasou de 450 a 660 centímetros cúbicos. Este é o Val de Olduvai, en Tanzania, no corazón da África. Aquí é onde vivía. Neste paraíso floreceron moitas especies animais. O Robustus era vegetariano. Improvisaba boas ferramentas, pero non se lle ocorría guardalas. Hai 1.000.000 de anos xurdiu a tribo dos Homo habilis. Eran carnívoros. Non, así non. Sabe ben.
aquí! Fora! Veña, marchade! Fora! Non, vos non collestes nada, así que non comedes. Eu comer. Polo menos podías nos contestar con educación cando che pedimos algo de comer. Oye, vinde cándanos, veña. A robustos cazárono ata a extinción. Agora, o Homo habilis reinaba en solitario. Co tempo, o Homo habilis deixou as praderías e foi chegando a outros continentes que estaban moi lonxe do seu fogar. O nivel do mar descendeu drásticamente durante os períodos de glaciación. Chegou a ser 100 metros inferior do nivel actual, formando pontes de terra que unían os continentes. $700.000 anos antes da nosa época aparece o Pithecanthropus, máis correctamente denominado Homo erectus. Mide ata 1,60 m. O seu volume cerebral chegou aos 950 centímetros cúbicos. As súas primeiras ferramentas eran aínda moi básicas. Oi, animal noso, oíches? Territorio noso, animal noso. Veña, deixado o animal, ou ides levar golpe na cachola coa miña nova arma. Ai, sí, pois agora vas ver. Non, estes novos inventos non eran gran cousa. Isto non vale! Ai, non, para, non! Moi ben, hoxe sí que trouxestes unha boa caza, rapaces. Mira, collín este paxariño. Pois eu collín isto entre os arbustos. Ti é o home máis forte de entre nós, fillo. Penso que é mellor descansar un pouco aquí antes de volver á casa. Moi ben, mestre, falaches moi ben. Non comas iso, coidado, non o comas. Quen lles fai caso aos vellos? Vai, home, andando. Non teñades medo, é moi agradable. Se o poidésemos levar para a nosa cova, viamos estar ben quentiños.
Vamos probar. Non queda comida. A tribo necesita comida. Hai que cazar besta grande. Non. Teríamos que ser moitos máis. Ben, hai chamalos da outra tribo e cazamos xuntos. Bule. ¡Veñen aí! Vos vixiade desde ali, mentres eu e os meus cazadores imos ir a curralar a Amanda. E aquí o xefe son eu, oístes? Diso nada. Aquí o xefe son eu. É certo, o que ten o lume é o xefe. Veña, atacade! Veña, veña, Non duro deixedes con que él! escape. Atacade! Mira iso, xefe, mira para aí adiante. Esas mozas son para min. Hai 700.000 anos chegou o momento do home. Fixeron falta case 50 millóns de séculos de evolución.